No próximo capítulo visitaremos a cidade sagrada de Kerbala, que cas súas dúas mezquitas está considerada unha das cidades máis sagradas para os musulmáns chiís. Mano, aquí se queda. Acabo de regalar a este señor. Así que nada, o seu novo dueño. Hello. Cástame chiflou as Good gafas. morning. Viñan a coller o taxi a Bagdad, vendín a bici. E hoxe o obxectivo é chegar a Karbala. Conseguirei? Non, eu penso que sí, pagando. Cheguei por fin a Karbala e o seu tempo me levou porque tuve que ir dende Mosul ata Bagdad, o que me levou como 5 horas, e de Bagdad ata aquí o que levou cerca de 2, porque salir de Bagdad leva tempo. O peor do camiño foi os controles policiais, é que é do exército. Eu xa perdín a conta de cantos pasei, porque non nos pararon en todos, pero no momento que nos paraban nun, claro, había que decirlle que iba un español, entonces era, ou ben, aquí había varias maneiras, daban o pasaporte, levaban a alguén, miraban, e traían dentro dun anaco, ou me mandaban baixar, ir onde alguén que miraba o pasaporte, nos facía unhas cuantas preguntas e volta, ou incluso tuve que ir a algunha sala, pero é que xa non sei cantos tuve que ensinar o pasaporte, baixar, tranquilamente 10, e pasamos despois máis, nos que non nos facían parar, nadie dicía nada, entón eu como luzco así un pouco como a eles, non había problema, pero é un pouco agotador, porque é todo o tempo mesmo, sabes, en un día, tú imagina, ir a Madrid e ter que parar en 10 controis do exército, baixarte, levar o pasaporte, ir onde un, desde un, ir onde outro, a donde vas, de onde ves, cantos días, e todo isto, a maioría falábame en árabe e eu tiña que deducir o que eles me dicían. E despois aquí a cidade de Karbala, hoxe non gravei casi nada, gravei un pouquinho solo porque hai cousas que non puiden evitar, porque chegas e ves a primeira mezquita e é tan impresionante que casi che sale só o teléfono para quitarlle unha foto. Está a tope de xente, porque esta é unha cidade sagrada para os musulmáns chiís, entón pois peregrinan acá, e rivaliza incluso ca Meca, ollo, eu de feito, cando me imagino a Meca, imagino algo así, hai como alfombras polas rúas, por todos os lados, onde a xente está rezando ou simplemente comendo. Hai que ir tapados, as mulleres van totalmente tapadas con esta tela que lle cubre a cabeza e o corpo inteiro, non a cara, pero hai moitas que van ca cara tamén tapada. E os homes temos que levar pantalón largo, eu antes de baixar do taxi tuve xa que poñerme un pantalón largo. É impresionante, despois pasan cousas que eu non me entendo moi ben. De feito había xente entrando así como por uns edificios que eu pensei que eran baños, e non, é para entrar ao que é a zona que envolve a mezquita, as rúas todas que envolven a mezquita, entres por aí a rexistrante, hai caixas con augas na rúa que a xente colle, eu collín un par de augas tamén, nadie me dixo nada, non lle paguei nada a nadie. Hai hotéis por todos os lados, eu nunca vin tantos hotéis en un lugar. De vir acá, non preocuparse por aloxamento, porque hai, eu no primeiro que entrei, xa me quedei porque me pediron 9 euros e pico ao cambio, sin regatear, imaginadevos como é. Xa estou nun antro destes dos vostos que me gustan a min.
algúns gobernantes sunís, entre eles Saddam Hussein, consideraban a Karbala como unha ameaza. Intentaron varias veces prohibir a peregrinación aquí. De feito, no 1991, algúns dos santuarios foron saqueados e dañados polo exército iraquí. Despois desto, a cidade rebelouse contra Saddam Hussein e isto terminou fatal coa destrucción de 32 mezquitas e unha morea de mortes. E aínda despois de ser derrocado Saddam Hussein, Karbala non deixou de ser un foco de conflictos. De feito, houbo varios ataques bomba que mataron e feriron a centos de persoas. De aí que agora este o acceso tan controlado. Animeime a vir a visitar os santuarios e, de momento estiven só en un. Hai dous, ahora vou a mostrar máis ou menos como se distribúen. Eu entrei pola parte dos homes e movínme sen ningún problema, ninguén me dixo nada e puiden gravar bastante, ainda que había uns homes con uns plumeros que se debían gravar e non me daban co plumero na mão. Aquí para este lado temos unha e para aquel lado temos outra, unida como así por un parque. Estas máquinas de auga por todos os lados, así que o ante que merquei auga ao tonto. Xusto fronte á mezquita do Imán Hussein temos a mezquita de Abbas, que era o seu irmán. Moitos anciáns musulmáns chiís veñen a morrer a Karbala debido á crenza de que aquí se atopa unha das portas ao paraíso que se promete no Corán. Levo un montón de días cun antoxo de tomarme un café con leite e un croissant nunha terraza e entón a versión ir aquí en Karbala que atopei foi a seguinte: cambiamos café con leite por esta lata de Ice Coffee Ice Mocha que non sei se dará moito pego. Cambiamos o croissant por isto e este pastel que se convertiu no meu pastel favorito de Irak. E cambiamos a terraza por sombra debaixo dunha ponte, pero bueno, hai bastante movimento polo que me gusta. Así que esta é a versión ir aquí de café con leite con croissant nunha terraza. Despois de comer fun descansar un pouco. Non sei porque sempre escollo para gravar ao lado dun contenedor de basura. Despois de comer fun descansar un pouco, non por estar excesivamente cansado, senón porque iba un calor e agora vou volver outra vez ás mezquitas, pero de noite, porque supoño que, bueno, por fora están todas iluminadas e por dentro tamén encenderían todas esas dúcias ou centros de lámparas que hai
e me apetece ver ese contraste entre o día e a noite. O que pasa que creo que a hora de noite vai haber moita máis xente, pero bueno, isto tamén está ben, a temperatura é perfecta, así que a ver como se ve a hora de noite. Isto de noite é unha loucura, pero tremenda. Hai moitísima máis xente. Aquí teño unha e acá teño a outra. A min, por fora, gústame máis esta, pero por dentro chámame máis a atención a outra. A ver, ambas son dúas construcións espectaculares e agora mesmo están construindo outra fora. Ahora están obras, pero ten como uns paneis por fora que din como vai ser no futuro, así que en cuestión de 2-3 anos sería interesante volver aquí a ver, porque penso que lle vai aportar moito, si cabe, moita máis beleza ao lugar. وكان وزيرا للنبي مؤيدا كما كنت للصدق الوزير المؤيدا وصلت على الأعداء تغادر شمل الظالمين. Que lle pasou ao Cristiancito? Pois que saliu pola porta que non é e agora non sabe onde están os seus zapatos. Está chegou o punto. No próximo capítulo visitaremos a antiga cidade de Babilonia, ou o que queda dela, o cemiterio máis grande do mundo e outro dos grandes lugares de peregrinación para os musulmáns chiís, Najaf.